Imos a resolver o examen de xuño do 2003. Entón, o primeiro que nos atopamos son os debuxos que hai que identificar este conxunto de figuras. É máis fácil do que parece. Primeiro, a figura A, vedes aí unha molécula que penso que todos recoñecedes a primeira, que é a doble hélice de ADN. E no dibuxo F vedes o cromosoma. Entón, o que hai no medio son diferentes grados de empaquetamiento do ADN. Entón, vos sabedes que desde a doble hélice, pois aquí, por exemplo, no dibuxo B, podedes ver o collar de perlas, a estrutura da cromatina, e logo vemos como a cromatina se vai condensando, e podedes decir C, E, D, E, hasta chegar a cromosoma. Non tedes por que dar un número específico a cada unha desas partes. Entón, serían dende o ADN, dende a doble hélice, ata os cromosomas, pasando por diferentes grados de empaquetamiento da cromatina. Que representa cada unha das figuras? Xa acabamos de decir, é o conxunto das figuras, os grados de empaquetamento do ADN. Cal ou cales destas estructuras se poden observar con microscopio de luz óptico? Bueno, lembrade que os microscopios ópticos son para moléculas, para ver estructuras que non son máis pequenas que a célula. Se nós queremos saber o que hai dentro dunha mitocondria, ten que ser con microscopio electrónico. Pois para saber a estructura, para poder ver a doble hélice ou os cromosomas, precisamos do microscopio electrónico. Entón, de todo isto que temos aquí, o único que poderíamos apreciar son os cromosomas, vale? Non poderíamos ver o que hai dentro dun cromosoma, que sería o resto do empaquetamento. Indica 5 diferencias entre células procariotas e eucariotas. Bueno, moi fácil. Empezamos por a esencial. As procariotas non teñen verdadeiro núcleo porque carecen de membrana nuclear e as eucariotas a teñen. As procariotas teñen moi poucas estructuras, entón eso vos sirve para facer as diferencias. Podes decir, as eucariotas teñen mitocondrias, as procariotas non. As eucariotas teñen cloroplastos, as procariotas non. Retículo, aparello de Golgi, todas esas estructuras son diferencias. Pero ahora aproveito para repasarvos. As procariotas, lembrade que na membrana plasmática, que tamén teñen todas as células, no caso das bacterias non hai colesterol, que tamén pode haber mesosomas, repliegues da célula bacteriana, que só ten ela, que ten flagelos, pero non ten cilios, e as células eucariotas animais si teñen cilios. Eu vos recomendaría primeiro as diferencias xerais que vos dixen antes, pero aproveito para repasar. A pared celular procariota pois non ten celulosa, ten peptidoglucanos, e a pared celular vegetal ten celulosa. E despois que no caso do ADN, nas procariotas pode haber fragmentos de ADN soltos que se chaman plásmidos, e se empregan en enxeñería xenética. Bueno, vamos co bloque 1, que xa vos digo que aproveitamos a facer estes exames antigos, inda que ora o modelo é distinto. Unha célula con 2 pares de cromosomas sufre unha mitose. Esta cuestión la puxen ao longo do curso en algún exame, polo menos unha ou dúas veces. Entón, se tú tes unha célula que ten 2 pares de cromosomas, ten 4 cromosomas, é unha célula 2 pares, unha célula diploide. Sufre unha mitose, pois unha mitose me dá 2 células iguais. Teño 2 células e que siguen tendo o mismo número de cromosomas, que serían os 2 pares, 4 cromosomas. Ben, cada unha desas células fillas sufre unha meiose, pero na meiose, lembrade que eran 2 divisións, a primeira reduccional e a outra unha mitosis normal. Entón, a partir dunha célula, de cada meiose dunha célula diploide, obtéñense dende unha diploide 4 haploides. Entón, se tú tes 2 pares de cromosomas nunha célula, vas a obter un par. Se tú tes 4 cromosomas, obtés 2 cromosomas. Como na primeira célula sufriu unha mitosis e tiñas 2 células, cada unha delas, se sufre unha meiosis, dache 4 células, ao final de todo. O total de células serían 8 células fillas, que terían a mitade dos cromosomas das células nais. Polo tanto, en vez de 2 pares, un par, que serían 2 cromosomas. Ben, isto facedes un debuxo cas células, aplicando os conceptos de mitose e meiose, e xa está. Fixémolo varias veces. Se rebatamos a pregunta 1 a 1. Na segunda, dache unha serie de palabras e che dice que as relaciones mediante un texto. Entón, primeiro tens que ler as palabras. Se as ledes, vos fala de ADN, núcleo, transcripción, ARNs, nucleolo, proteínas ribosómicas, eucariotas, poros, citoplasma, traducción.
retículo endoplasmático rugoso e aparello de Golgi. Aí está a clave. Se tú tes que relacionar pois as palabras de transcripción e de traducción, pero tamén co retículo. Entonces, que tendes que contar? Bueno, pois empezaríamos dicindo que no núcleo das células eucariotas, sempre hai dúas palabras, no núcleo das células eucariotas está o ADN, que ese ADN sufre a transcripción e che vai a dar os tres tipos de ARN que tendes aí, mensaxeiro, transferente e ribosómico, que se precisan na traducción para a síntesis de proteínas. Ben, eses no nucleolo ten lugar a formación de ARN ribosómico e a síntese dos ribosomas, que saldrán polos poros nucleares ao citoplasma, onde eses ribosomas podense atopar no retículo endoplasmático rugoso e ter lugar a síntesis de proteínas, a traducción, que poden salir fora da célula. Por eso precisamos do aparello de Golgi, que axuda a embalar e preparar esas células para que salgan ao exterior. Ese sería o xeito de relacionar todos estes termos. Cando aparece aí proteínas ribosómicas, igual non o nombrei, o decides cando no nucleolo se sintetizan as ribosomas, con proteínas ribosómicas e ARN ribosómico. E así rematamos ese apartado. Que papel xogan os lisosomas na defensa celular? Os lisosomas son vacuolas digestivas que o que fan é digerir sustancias nocivas que xenera a veces a propia célula residuos, eso chamase heterofagia, ou destruyen sustancias que veñen do exterior. Chamase, dixen ao revés, perdón, cando ven do exterior heterofagia e cando son residuos da propia célula autofagia. Solo teñen as células animales. No caso dos anticorpos, que son os anticorpos? Pois son proteínas específicas fabricadas polos linfocitos B, que recoñecen o antíxeno e os destruyen. Cando aquí vos falaba dos lisosomas, non le ven a pregunta que pon que papel xogan na defensa celular. E, bueno, os lisosomas xogan un papel importante cando ven do exterior unha sustancia nociva para a célula e eles van e a destruyen. Eso que era a heterofasia, vale? Indica por orden de actuación as rutas metabólicas que intervienen no seguinte proceso. O proceso vos pon glucosa, oxígeno, que dá CO2, auga e 38 ATP. Esa reacción me está explicando que ten lugar o catabolismo total da glucosa, que tú vas nas células a romper de todo. Entón, que vas a precisar? Glucolisis, que é a transformación de glucosa a ácido pirúvico, un paso intermedio na mitocondria de ácido pirúvico a acetilcoenzima A, e despois dentro continúa de piruvato acetilcoenzimasa na mitocondria, pero despois hai ciclo de Krebs, cadena respiratoria e fosforilación oxidativa para chegar aos 38 ATPs. Cal é tamén a finalidade que indica tamén que finalidade ten cada unha delas, en que lugar as células se produce? Bueno, pois a glucolisis, a vos dicen que era de glucosa ácido pirúvico no citoplasma. Ácido pirúvico acetilcoenzima A, descarbosilar, perder un carbono e dentro da mitocondria. O acetil no ciclo de Krebs, a finalidade é desfacerse dos dous carbonos do acetilcoenzima A e xerar poder reductor, coenzimas reducidos. Na cadea respiratoria, os coenzimas reducidos, NADH e FADH, liberan electróns e protóns para que eso xenere ATP na fosforilación oxidativa. Na ATP sintetasa catalízase a síntesis de ATP. Lembrade que a cadena respiratoria, os coenzimas reducidos liberaban os electróns, estes movíanse por a membrana, provocaban un bombeo de protones que despois podían entrar a favor de gradiente por a ATP sintetasa. E o que facían, en contra de gradiente, era catalizar a síntesis de ATP. Ben, xa está, define os seguintes termos. Condensador dun microscopio. Pois o condensador do diafragma regula a entrada de luz na mostra do microscopio. Centriolos son estruturas que teñen as células animais que se duplican na mitose e van a servir para axudar o reparto dos cromosomas cando a célula se divide. Característicos da célula animal, forman parte do centrosoma. Isto estúdiase cando vemos o citoesqueleto da célula. Celulosa é un polisacárido estrutural vegetal que forma parte da parede celular das plantas, das células vegetais. Levaduras,
pois sabemos todos que son fermentos, que son células eucariotas que pertencen ao reino dos fungos e que participan en moitos procesos de fermentación. O loenzima é un enzima complexo que pode estar formado por un apoenzima máis un cofactor. O loenzima sería o grande, o coenzima complexo, apoenzima a parte proteica e o cofactor a parte que non é proteína, que pode ser un ión, unha molécula orgánica que actúe unida fortemente, chamase grupo prostético, ou unida débilmente, chamase coenzima. Ben, con isto rematamos o que podíades facer do exame de xuño. Como ainda teño tempo, vou a gravar na conexión por Zoom, vou a gravar tamén o de setembro de 2003, vale? Entonces, vamos a seguir aproveitando para repasar para Sabao, estudiando, vendo os vídeos ou escoitando os vídeos. Entonces, encontramos aquí con dúas moléculas que temos que identificar. Pero é moi fácil porque se me dice que son lípidos. Entonces me dice, que lípidos representan A e B? Bueno, pois o A, imagínate que non te acordas de nada dos lípidos, pero sabes que é un lípido, e ves aí unha P de fósforo, polo tanto vai ser un fosfolípido. O A non hai dúbida, fosfolípido. O B, deberíades de saber que hai 3 ácidos grasos, 3 triglicéridos, glicerina e 3 ácidos grasos. Entonces, xa temos que os dous son lípidos saponificables, un é un fosfolípido e outro un triglicérido. Son lípidos saponificables? Sí, porque están formados de ácidos grasos e porque, ademais, pois, poden formarse a vós. Son moléculas anfipáticas? Sí, porque todos os ácidos grasos son anfipáticos e todos os compostos que os levan tamén o son, vale? Que son aquelas moléculas que teñen unha parte que pode estar en contacto ca auga e outra parte que lle ten fobia a auga. Cal sería a parte que lle ten fobia a auga? Os radicais dos ácidos grasos. En o caso dos triglicéridos, os enlaces éster, isto que vemos aquí do grupo ácido, eso podría estar en contacto con auga. En o caso do fosfolípido, pois teríamos todos os radicales, sin embargo, pois a glicerina e os enlaces éster, eso sería a parte que pode ter contacto ca auga. Pregunta tamén que cal deles é un lípido de membrana, xa dixemos que era o A, porque nas membranas hai unha bicapa de fosfolípidos, unha doble capa de fosfolípidos. Como ademais son sustancias anfipáticas, se colocan os radicales no medio e as partes que poden estar en contacto ca auga hacia o interior da célula e hacia o exterior, formando unha doble capa. Ya lo dijimos, e ahora nos dice en que lugar da célula se sintetizan os lípidos de membrana. No retículo endoplasmático liso, para que nunca vos olvidedes, liso, lípido, sintetiza lípidos que van a sair da célula para formar parte das membranas. Cal deles ten función enerxética? O B, a grasa, o triglicérido. En que consiste a beta-oxidación dos ácidos grasos? Pois consiste en romper ácidos grasos, catabolizalos. Entón, é un proceso anabólico ou catabólico? Catabólico. O que queremos é obter enerxía. En que rexión da célula ten lugar? Pois ten lugar na mitocondria. Cales son os produtos iniciais? O ácido graso, o primeiro que facemos é añadirlle o grupo CoA. Para iso consume un ATP e o convertimos nun ácido graso activado, que despois sufre a beta-oxidación e rómpese, obtendo acetilcoenzima A e un resto de ácido graso. En esa ruptura liberase coenzima reducido, NADH e FADH. Por lo tanto, iniciamos co ácido graso, o grupo CoA e ATP, e activamos e obtemos acetilcoenzima A, resto de ácido graso e coenzima reducido. No bloque 1 temos un texto que hai que correxir, dice, hai que correxir 11 palabras erróneas e sustituílas por outras verdadeiras. Vou no ir lendo. Dice que en 1953 James Watson e Francis Crick elaboraron o modelo da doble hélice de ADN, segundo que a molécula de ADN consiste en dúas longas cadeas de polinucleósidos, error, polinucleótidos, complementarias, paralelas, error, antiparalelas, enroladas ao redor dun mesmo eixe imaginario, formando unha doble hélice destróxida, ponlevóxida, é o outro error, unha doble hélice destróxida. As bases nitroxenadas están dirixidas ao exterior, error, están ao interior da doble hélice.
Mientras que as unidades de fosfato e de ribosa, aquí hai varios errores, unidades de fosfato e de desoxirribosa, sitúanse no exterior. As dúas cadeas mantéñense unidas por enlaces covalentes, error, horrible, puentes de hidróxeno, entre as bases complementarias. Así, a adenina, error, adenina sempre se une a timina por dous enlaces por dous pontes de hidróxeno, outra vez, outro error. Enlaces covalentes son dúas palabras que hai que sustituir por pontes de hidróxeno. E a timina e a citosina, error. Timina e a adenina. Bueno, todo isto hai que correxilo. Tachades timina e pondes guanina. Guanina e citosina por 3. E antes, adenina e timina por 2. Non me gusta nin ler isto porque é malo ler os conceptos que son erróneos. Entonces, repaso, non os vou a ler outra vez, volvedes ver o vídeo se tendes algunha dúbida, pero vou decir o bo. A doble hélice de ADN son dúas cadeas complementarias, antiparalelas, destróxidas, plectonímicas, vale? En donde están hacia o interior das bases nitroxenadas, sempre adenina, timina, 2 pontes de hidróxeno, citosina, guanina, 3. E hacia o exterior da cadena están os fosfatos e a azúcar, a desoxirribosa, nada de ribosa, vale? Indica de forma esquemática o dogma central da bioloxía molecular. Fixémolo moitas veces. Poden preguntar isto ou fluxo da información xenética. Facilísimo. Pomos ADN, unha flecha indicando que se replica, outra flecha para indicar que va a RN e encima pomos transcripción e outra flecha de RN as proteínas, traducción. Lembrade que debaixo de ADN e de RN é no núcleo, a replicación e a transcripción é no núcleo, e a traducción no citoplasma. E lembrade tamén que podedes pôr unha flecha inversa debaixo de transcripción e por retrovirus, que é a reverso transcripción, vale? Debuxa unha célula eucariota vegetal indicando 7 componentes. Bueno, vos digo os componentes. Membrana plasmática, na parte máis interna. Por fora a parede celular, xa son 2. Dentro pondes o núcleo, 3. O citoplasma, 4, estructuras as que queirades, cloroplastos, 5, mitocondrias, 6, retículo, 7, aparello de Golgi, 8, pues calquera, vacuolas grandes que ocupan casi todo, pois 9, vos pide 7. De todos os componentes das células eucariotas vegetais, cales non teñen as animais? Pois non teñen 3, non teñen cloroplastos, non teñen pared celular e non teñen grandes vacuolas almacenando cousas. Cales poden estar, cales se atopan nas células procariotas? Pois en común, a célula procariota que a célula vegetal solo ten os ribosomas, a membrana plasmática e tamén a parede celular, aínda que os componentes son diferentes, cuidado. A membrana plasmática da célula procariota pode ter mesosomas e a parede celular ten peptidoglucanos, a da vegetal ten celulosas. Sinala as diferencias entre os seguintes términos. Antíxeno e anticorpo. Bueno, antíxeno é a sustancia extraña que cando entra no noso corpo induce a produción de anticorpos, que son proteínas específicas que se unen a antíxeno para destruílo. Autótrofo e heterótrofo. Autótrofo, un organismo que fabrica o seu propio alimento, transformando materia inorgánica en orgánica. Heterótrofo, consume materia orgánica que provén de outros organismos, se a transforma noutra materia orgánica. Vacina e soro, vacina, inmunidade artificial activa, e para prevenir. No soro, inmunidade artificial pasiva, non tens que facer nada, medida curativa. Na vacina, os teus linfocitos teñen que aprender a recoñecer o antíxeno, é como un ensayo e a fabricar anticorpos, e no soro non teñen que facer nada, porque directamente te están inyectando os anticorpos. 1.4. Representa esquemáticamente a dotación cromosómica dunha célula cun par de cromosomas na fase G1 da interfase que precede a meiose, na fase G2 da mesma interfase, na profase 1 da meiose, Cando estamos, aquí tendes que pôr o ciclo celular. Esta cuestión tampouco é moi fácil. Non é que sea difícil, pero bueno, sí, poden as pôr máis sencillas e eu penso que as porán no 2020 máis sinxelas. Pero bueno, de calquer xeito, vámoslo a repasar. No ciclo celular temos fase G1, S, G2 e despois a división.
Se aquí me dice que na fase G1 da interfase ten un par de cromosomas, bueno, pois vai seguir tendo na fase G1 un par de cromosomas, que, bueno, non é real, porque na fase G1 ese par de cromosomas se convirten en cromatina, xa non estarían desfeitos, pero a cantidad de ADN sería a mesma. Sin embargo, na fase G2, xa antes hubo a fase S, onde se replica o ADN, entonces ese par de cromosomas, ao sufrir a replicación, na fase G2 teríamos o doble do ADN. Polo tanto, teríamos ADN para 2 pares de cromosomas. Entonces, na profase 1 da meiose teríamos 2 pares de cromosomas. Esos 2 pares de cromosomas con 2 cromátidas. Na telofase 1, como xa se empezan a repartir, aí xa teríamos un par de cromosomas, que é a primeira división reduccional. E na telofase 2, un par tamén, porque xa é unha mitosis normal. Isto habería que facer debuxos, é un pouco máis complicado. Como variou a cantidad de ADN entre o principio e o final da meiose? Redúcese a mitade. Entón, se tú empezas con 2 pares, acabas con un. Se empezas con un, pois acabas cun cromosoma, se empezas con 2. Na meiose sempre se reduce ao final da meiose a mitade. Cando como se crea a variabilidade xenética durante... Isto é o que máis importante me parece. A variabilidade xenética se xenera na profase 1 da meiose, cando os cromosomas tócanse na profase, o punto por onde se toca chamanse quiasmas, pero intercambian xenes. E iso chamase recombinación ou entrecruzamiento. É a base da variabilidade, porque iso garantiza que un individuo nunca forme 2 gametos iguais. Eso é onde ten lugar, na variabilidade, no entrecruzamento ou recombinación da profase 1. Que é unha enzima de restricción? Pois é unha enzima que vai a cortar o ADN. Pode actuar cortando o ADN os xenes. Emprégase en enxeñería xenética. Que é un plásmido? Un fragmento de ADN das células procariotas que se pode empregar tamén en enxeñería xenética para facer manipulacións. Que utilidade teñen ambos en enxeñería xenética? Xa o dixen, un era para cortar os xenes e outro plásmido é para extraer os plásmidos, facerlle modificacións e volver a introducilos noutras células. Utilízanse na reacción en cadea da polimerasa PCR. Bueno, na técnica da PCR, realmente o que se emprega son as ADN polimerasas. Son enzimas que nos permiten replicar ADN in vitro. Entón, esta é unha técnica que permite facer a replicación do ADN empregando ADN polimerasas. Ese está rematado os exames do 2003. É bo repasalos todas as cuestións, pero, bueno, estou segura que hai moitas que son un pouco complicadas, complexas, que é fácil que neste examen 2020 non vos caigan. Pero vamos a repasar todos igualmente. Cerramos, e a escoitar e a estudiar.